A Casa da Cultura de Outes vende a acoller a final dos Premios Xuventude Crea 2017 na disciplina de teatro. A directora xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado Cecilia Vázquez asistiu ao evento posto en marcha pola Consellería de Política Social para axudar a visibilizar o talento e a creatividade da mocidade galega. Trátase ao final de axudar a xuventude a descubrir o potencial das súas habilidades. A xuventude galega, evidentemente, é creativa, é talentosa, ten gañas, ten ilusión, ten forza e, polo tanto, eu penso que a nosa obriga como administración pois non pode ser outra que poñerlle en bandexa todas esas oportunidades e todas esas plataformas que lles permitan expresar as súas gañas, a súa ilusión, a súa creatividade. Na disciplina de teatro foron 6 os grupos participantes nesta edición. Teatro del Palo, chegado de Redondela, ca proposta Honey Rose, os composteláns Tic Tac Teatro, que representaron a obra Guerrilla, a última trincheira, e a compañía Señora Supina de Vigo, co espectáculo 5 mulleres que comen tortilla. Tamén subiron as táboas a Escola de Teatro da USC Capeza Sonchevicos, os rapaces do Instituto Concepción Arenal de Ferrol que representaron os facedores de bonecas e, por último, a compañía pontevedresa Plácido Domingo, ca obra Non hai que ser unha casa para ter fantasmas. O primeiro premio de 3.000 euros foi precisamente para esta última agrupación, mentres que no segundo posto, cun premio de 1.500 euros, quedaron os rapaces de Señora Supina. O terceiro premio de 1.000 euros foi para a Escola de Teatro da Universidade de Santiago. O teatro é algo que me gusta moito. Eu estive nun grupo de teatro os últimos 4 anos, a parte deste, no meu antigo instituto, no grupo Arge Teatro, en Noi Esbramo, de Pontedeume. Paseino moi ben e pareceu unha experiencia moi boa que me alegrome de haber vivido, entón... Non sei, emoción, pode así o actuar, o poder interpretar un papel, un personaxe diferente ao que fago eu normalmente, pois non sei, liberado tamén, poido expresarme aí con claridade. Por unha compañía nova como a nosa, visibilidade, sobre todo, a parte sempre ten máis renome, o sea, digámoslo claro, dicir, imos ao concurso de Xuventude Crea, tal, que é unha cousa como oficial, a ter un bolo normal, digamos, sempre dá un poquinho máis de... Logo tamén que por algún motivo raro, pois sempre que sacas a peza da túa cidade, tamén ten así como un plus de tabos, ao final, non? De dicir, vale, pois estamos tamén aprendendo a como se desplaza como se monta, como se chega a un sitio que non coñeces e que tes que arranxar. O teatro é un feito de simultaneidade entre alguén que fai algo e outra persoa que o mira. É unha experiencia en directo, por iso difire de outras artes, pois como o cinema, na que ti non estás onde se está accionando, onde está sucedendo algo, onde están pasando as cousas. A nós gústanos, a min, a él, a Beatriz, a nosa compañeira, gústanos o feito de se vas a estar ali, sentado, diante, compartindo un momento cos actores ou coa persoa que interveña nun espectáculo teatral, ten que haber algo tipo experiencia. Chicas, irmás, queridas viúvas, benvidas ao encontro do día 17